Que outras cousas hai que denunciar en canto á desigualdade? Que máis detalles da desigualdade hai? Veña, quen di? Que creen que las mujeres somos tontas, por lo que se ve, porque aquí se ve que el 75% de las personas analfabetas son mujeres. O sea, o 75% das mulleres, das personas analfabetas son mulleres. E ese dato que che di a ti? Pues que se preocupa más por los hombres que por las mujeres. Moi ben. O vimos no corto de Vinta, non? Lémbraste? Sí. Que máis? Que máis datos temos que nos amosen a desigualdade? Que son más pobres las mujeres que los hombres. Que son máis pobres. Que dato tes da pobreza? Un 75%. Non te escoito. 75%. De que? Que son, las persoas pobres son mulleres. Por qué? A propiedade mundial en mans de quen está? Dos homes. En que porcentaxe? Eh? 90? Mirade ben os datos. O 99%. Solamente as mulleres son propietarias do 1% da propiedade mundial. E iso non hai máis que ir aos rexistros da propiedade, non? Sí ou non? Todas as propiedades están escrituradas. Que máis datos temos por aí? Veña. O 75% das persoas analfabetas son mulleres. Acaban de dicirlo. Esto se corta. A ver. Espera. Cuál si queres? Nico, que dato darías ti? El salario. A ver, espera. El salario de la mujer. A ver, fala máis alto. Que el salario de la mujer es más bajo que el del hombre. Hasta que punto? Un 30, un 40 Hasta un por ciento. 30 ou un 40% de diferencia no salario. Que máis? Que máis datos temos? Cristian. Ah, sí. Que habrá que esperar 400 años para que haya una igualdad laboral entre hombres y mujeres. Quen di eso? La Organización Internacional do Traballo. E a ti que che parece? Excesivo. Por qué? Porque 400 Argumenta, años son argumenta. muchos años. Eh? 400 años. Son muchos años. No sé. E ti crees que o din así porque sí? No. No. Como chegarían a esa conclusión? Por la forma de pensar de las personas. Entón ti pensas que ao mellor nin os teus tataranetos, as túas tataranetas serán iguais? Parece forte eso, non? Sí. ¿Mm? Depende de nós algo, de que a situación cambie. Sí, si Sí. cambiamos nuestra forma de pensar. Si cambiamos, non? E ti estás facendo algo por eso? Ademais de saltar a valla? No sé. Eso no lo sé. O sea, depende, cada un de nós ten algo que facer para acadar ese estado antes de tempo. Entendes o que che pregunto? Sí. Por exemplo, que poderías facer ti? No sé, en estos momentos nada. Como que nada? Este feito de facer isto non é unha forma de colaborar? Sí, pero no sé. Cando podemos facer algo? Cando podemos facer algo? Valorando a muller. Eh? Valorando a muller. Valorando a muller, en que medida? No traballo. No traballo e en que máis? Dándolle importancia. Dándolle importancia, está claro esto. Eh? Dándolle importancia á muller e dándolle importancia solo á muller ou tamén ao que se considera femenino. Vos dades conta como o femenino está devaluado? Entendemos a palabra devaluado? Como ten menos valor? Entendemos esto? E entón, prestixiar o femenino sería outra maneira, ou non? ¿Mm? Bueno, que nos di hai unha idea que é o traballo productivo e o traballo reproductivo. Entendimos esto? Eh? Na cuestión número 4, di a invisibilidade do traballo das mulleres. O traballo productivo e o productivo e o reproductivo. Entendemos a diferencia que hai entre traballo productivo e reproductivo? Eh? Entendemos eso? Quen o entende? Que é traballo productivo? Do que sacas un sueldo. Do que sacas un sueldo. Cando sacas un sueldo, un salario, uns cartos dese traballo, que? Que aporta algo á sociedade. Produce. Aporta algo, hai producción, no? Hai un movimento económico, no? E a esa persona que lle reporta ademais de diñeiro? Satisfacción. Satisfacción, no? Moi ben, que máis? De saber que su trabajo es valorado y Exacto. recompensado. Moi ben. Mentras que o outro traballo, que é o traballo reproductivo? Que ten que ver? O que non se valora. O que non se valora, pero por que se chama reproductivo? Ten que ver coa reproducción, sí ou non? Que é a reproducción? Cando nos reproducimos, non? Temos criaturas, eh? E temos que sacalas adiante, non? E para ter criaturas e sacalas adiante hai que levar adiante toda unha casa, non? Sí ou non? Vale. Que máis? Traballo productivo, traballo reproductivo. Que diferencia hai entre eses dous tipos de traballos? O traballo reproductivo non ten beneficio. Eh? O reproductivo non ten beneficio. De que tipo? Económico. Económico. Porque beneficia ou non beneficia o traballo reproductivo? A quen beneficia? Beneficia ou non beneficia? Hola. Hola. Mira, ¿tienes AirPods? No? Ah, vale, es que te queríamos Sí, enseñar me lo que queda, teníamos eh. por ahora, a ver si ¿Me te queríais? gustaba. Enseñar lo que teníamos por ahora, a ver si te gustaba Ok. Uy. y cómo lo veías. Eh? Aquí. A poder ser allí. Vamos. Vamos. Recogemos.